Romance de Don Gaiferos de Mormaltán, dedicado al excelentísimo y reverendísimo señor arzobispo de Santiago de Compostela, don Fernando Quiroga Palacios. Y onde vai aquí el Romeiro, meu Romeiro adonde irá? Camiño de Compostela, non sei se ali chegará. E os pés levacheos de sangue xa non poden máis andar. Mal pocado pobre vello, non sei se ali chegará. Ten longas e brancas barbas, ollos de 12 mirar, ollos gazos leonados, verdes como algado mar. E aonde ides, meu Romeiro, onde queredes chegar? Camiño de Compostela, onde teño meu fogar. Compostela é miña terra, deixei na 7 anos hai, reluciente en 7 soles, brillante como un altar. Collas a min, meu velliño, vamos xuntos camiñar. Eu son troveiro das trovas da Virxen de Bonava, e eu chamo-me Don Gaiferos, Gaiferos de Mormaltán. Já agora non teño forzas, meu Santiago mas dará. Chegaron a Compostela e foron a catedral. Ai, desta maneira falou Gaiferos de Mormaltán. Gracias, meu señor Santiago, os vosos pés metexan. Si queres tirarme a vida, podes má, señor, tirar, porque morrerei contento nesta santa catedral. E o vello das brancas barbas caiu tendido no chan, fechou os seus ollos verdes, verdes como algado mar. O obispo que esto viu, ali o mandou enterrar. E así morreu, meus señores, Gaiferos de Mormaltán. Isto é dos moitos milagres que Santiago Apóstol faz.